Dios, e que conta que o seu segredo de estar tan ben conservado, de ter tan boa saúde, e que toma unha copiña de viño todos os días nas comidas, ten máis que ver coa lonxitude dos telómeros que co feito de tomar o viño. E tampouco se tomas pílulas ou calquera outra forma de medicamento no que aparece o resveratrol, vas a ter mellor envellecemento ou vas a oxidarte menos. Así que xa sabes, dalle porque empezamos. Especial a ese produto, a ese proceso de elaboración que tanto se fai, que tanto se está elaborando, procesando nestas datas de finais de setembro, de remate do verán, que non é outro máis que o proceso de elaboración do viño é a vendimia, a vendima. Porque no proceso de elaboración do viño, no seu emprego como bebida, acompañamento de comidas, no seu emprego como ingrediente nas preparacións culinarias, onde hai ciencia que contar, porque hai aspectos, hai cuestións científicas dignas de ser aprendidas, de ser contadas, de ser sabidas para darlle maior aprecio, para ser maior acollidas na hora de pois apreciar o que estamos comendo e o que estamos bebendo neste caso. O proceso de elaboración do viño comeza coa vendima, que non é outra cousa máis que a recolección ou a recolleita das uvas cando estas atopa no seu grao máximo de maduración. Isto é, cando o contido de azúcar no seu interior se atopa nos niveis máximos. E isto é importante por qué? Porque este contido de azúcar das uvas está en relación directa coa graduación alcohólica do viño resultante. Se algunha vez os parastedes a mirar a etiqueta dun viño, veríades que soe ter un número de 12, 13, 14, 15 graus volume. Isto que quere dicir? Isto é unha medida, unha de concentración porcentual en volume. Ese 12, 13, 14 indica o porcentaxe de etanol nese volume. É dicir, é como se dixéramos que un 14% volume serían 140 ml de etanol nun litro dese viño ou dese volume de líquido. E isto é importante porque para poder considerar un viño, esa graduación alcohólica ten que ser superior a 8 e inferior a 15. Superior a 15 xa non falaríamos dun viño, xa estaríamos falando de un licor. Por iso é importante coñecer estes valores e a súa relación con o contido de azúcar das uvas, que se pode medir por medio dun instrumento coñecido como refractómetro, que é como unha especie de bolígrafo, que pola acción dos índices de refracción determina o contido de azúcar desas uvas e o escala, nunha escala denominada graus Brix, que sigue uns valores numéricos, de tal xeito que un grau Brix equivale a 1%, 2% de azúcar en peso desa uva ou dese zumo. E para poder dar lugar a un viño con unha graduación superior a 8 e inferior a 15 graus volumen, graus de alcohol en volume, temos que ter unha uva con grau Brix de 18 a 20. É dicir, que nesa uva, no peso desa uva, 18 ou 20% sexa azúcares. Ben, unha vez medido e determinado este valor que soen realizado os veedores durante a vendima, pois pasamos á seguinte fase, que sería o esmagado ou o chafado das uvas recolleitadas para dar lugar á materia prima ou produto principal, se no caso non hai viño, que é o zumo de uva ou mosto. É neste punto onde observamos unha diferenza entre viños tintos e viños claros. Se queremos facer un viño tinto, temos que manter ese mosto con toda a parte sólida resultante do esmagamento, do chafado das uvas. É dicir, con restos das peles, das sementes, dos rabos, en fin, de toda esa parte sólida. Que lle dará, por un lado,
los taninos que lle darán unha característica que se coñece como astringente, que é o que aporta unha sequedade na boca cando tomamos o viño e que ou un certo amargor que se pode regular mediante certos procesos durante a elaboración do viño que explicaremos despois. E no caso do viño branco, obtense cando se elimina toda a parte sólida dese esmagamento, dese chafamento das uvas e se deixa só o zume ou mosto como tal. Ben, a seguinte etapa sería coller ese mosto, pasalo a un contedor pechado para que teña lugar o proceso anaeróbico fundamental para que apareza o alcohol no viño, que é a fermentación alcohólica que foi descoberta por Louis Pasteur e que nos di que as levaduras, sobre todo os xéneros Saccharomyces, dentro delas a máis coñecida Saccharomyces cerevisiae, tamén hai outras especies menos coñecidas que tamén interveñen, e certos fungos son responsables de transformar ese azucre das uvas por medio dunha enzima descoberta por outro científico recoñecido como o George Buchner, que é a enzima cimasa, en etanol fundamentalmente, e gas CO2 ou dióxido de carbono e certas sustancias ácidas e compostos orgánicos. Estas sustancias ácidas, en algúns casos, sobre todo no caso dos viños tintos, van a provocar que as levaduras frenen a súa actividade, non que deixen de seguir fermentando, porque teñen un rango óptimo de pH en torno a 4,5-5,5, entón é necesario ou requírese da presenza dunha segunda fermentación, que se coñece como fermentación maloláctica, que na que interveñen bacterias do xénero Leuconosto, que transforma o ácido málico tamén presente nas uvas, que lle dá ese característico sabor da uva así dulzón, a etanol tamén, e nesa proceso, nesa reacción, se ve reducido o pH para mantelo neses rangos óptimos para que as levaduras sigan fermentando. É neste proceso no que observamos que ese viño pois se ensuxa, se non queda limpo porque os diferentes componentes que interveñen nesas fermentacións ou ben se depositan no fondo ou ben quedan frotando na superficie, e aínda que o viño se poida consumir e se poida beber sempre con moderación, é necesario pois clarificalo, non? Para facelo máis agradable á hora de consumirlo. En ese proceso de clarificación antigamente empregábanse as claras, hoxendía empregase proteínas como as caseínas ou métodos físicos como a centrifugación e a filtración. E despois viría o que se chama o cambio de fase do viño, no que xa se produciría como unha remexida dese viño clarificado e o seu paso ás botellas nas que xa será distribuído, donde seguirá fermentándose pola acción desa reducción do grau de acidez, do mantemento dunhas temperaturas axeitadas, que son diferentes según sexa o viño tinto ou sexa o viño branco. No caso do viño branco está en torno aos 10-15 graus Celsius, e no caso do viño tinto en torno aos 20-25 graus Celsius, e tamén pola xeración máxima desa graduación alcohólica do 15%, que impide que esas levaduras deixen de traballar e de fermentar. E despois estaría a última ou a derradeira etapa deste proceso de elaboración do viño, que sería o proceso de estabilización do viño para evitar que perda todas esas características organolépticas, os compostos fenólicos, orgánicos, que lle aportan eses aromas e todas esas sensacións e todos eses matices que teñen os viños, e a vez evita que se poidan ver contaminados por outros microorganismos, que é mediante a adición dunhos compostos orgánicos, os dióxidos de xofre, tamén coñecidos como sulfitos, que se alguna vez vistes nun establecemento de hostelería ou
un establecemento que sirva comidas, está na declaración da na lista dos 14 alérxenos de declaración obligatoria, na aparición dos sulfitos, o emoticono, o dibuxiño que aparece, soe ser unha botella de viño, porque é nestes casos onde maior contido de sulfitos observamos. E con isto remataríamos o proceso de elaboración do viño. Non me vou a meter no tema do maridaxe, sabemos que os viños tintos pois, son pois, cada un mellor, non? Ou se axeita mellor con as carnes rosas ou as carnes de caza, os brancos coas preves, cos mariscos, cos pescados, pero si queremos falar dentro do punto de vista do viño como ingrediente nas preparacións culinarias, cando lle engadimos como se fora outra especie máis as preves ou aos guisos ou aos estofados, e indicarvos que, ainda que non polo pareza, non todo o viño o que empregamos na cociña se evapora, porque sempre vai a quedar un remanente, unha cantidade de alcohol que non se vai a evaporar, que é en torno ao 10-15%, pola aparición duns compostos, bueno, dunhas unións coñecidas como ceatropos, que se producen entre as estruturas de hidróxenos e oxígenos da estrutura molecular do alcohol en mal auga, que impiden esa vaporización por completo dese alcohol e, por tanto, ese alcohol non resulta axeitada, bueno, ese alcohol, esa preparación culinaria, pues, non resulta de todo axeitada para o consumo de nenos moi pequenos ou de persoas que por certas medicacións ou outras circunstancias non deban consumir alcohol. E esta é a parte curiosa, científica, do uso do viño na cociña. Con referente ao consumo de alcohol, os efectos do alcohol no organismo, tedes moitísima información, se non deixo vos enlaces na caixinha de información, moito mellor explicados, considero que tampouco son obxecto de tratamento nesta carne, neste vídeo, porque nos o que falamos é dos procesos científicos que ocurren na cociña, non dos procesos que nos ocorren a nós cando consumimos os alimentos, ainda que xa sabemos que o alcohol é unha sustancia que debemos evitar de consumir. E non quería rematar o vídeo sen mencionar as 5 denominacións de orixe protexida galegas, que son Ribeiro, Valdeorras, Monterrey, Rías Baixas e Ribeira Sacra, que teñen diferentes tipos de uvas nas súas composicións, dende o godello, o albariño, a treixadura, a garnacha, e que dan lugar a toda esa variedade tan grande, tan rica, e tan sabrosa e tan apreciada de viños da nosa comunidade, que xa sabedes como se fan, como se elaboran, e que podemos empregar na cociña, porque non descartedes que para facer unha boa preve ou un bo guiso, un bo estofado, para que teña máis sabor, que sea moito máis rico, empregar un bo viño, non deixarvos levar por viños donde a calidade se vexa reducida. É un bo consello que vos deixo. Remato este vídeo con isto, agradecervos como sempre que esteades aí, que o vexades, que o compartades, que lle deades ao Matapiollo se vos gustou, que vos suscribades se queredes seguir sabendo, aprendendo máis cousas acerca do que acontece na cociña, e vémonos no seguinte, non? Como sempre, veña, deica logo a todos.